e como cada semana pois nos visita Marcial Mouzo con unha nova historia neste Pensando en Vos. Moi boa tarde. Que tal? Eu falábamos hai un anaco da posibilidade de que nos toque a calquera de nós, non? Un premio gordo na lotaría. Posibilidade remotísima. Bueno, pero hai posibilidades. Sí, sí. Sexa na lotaría, sexa na quiniela, sexa en calquera xogo de azar, pode tocar. E se nos toca, que temos que facer? O que decía antes. Primeiro de todo, amoblar a cabeza. Eso é fundamental. Para que non lle pase, ou para que non nos pase a ningún de nós, o que lle pasou a Ángel Legazpi, soavos, non? O nome. Sí. Sí. Este home fíxose famoso en toda España, en todo o Estado español, no ano 1980. Era un camioneiro da Pastoriza, provincia de Lugo. Estaba casado cunha señora de C, veciña miña, da Costa da Morte, tivo 3 fillos, e os dous morreron no ano 2022. Pero, a ver, a súa muller morreu case que traballando na mesma panadería onde traballou case sempre. El morreu atendido, coidado por unha das súas fillas, porque todo canto conseguiu nunha quiniela no ano 1980 desapareceu. Todo? Todo, prácticamente todo. E estamos falando dun premio que naquel momento, ano 1980, era o premio máis grande na historia de lotarías do Estado. 209 millóns de pesetas daquela época. Como uns 7 millóns de euros. Serían hoxe máis ou menos uns 7 millóns de euros. Toda unha fortuna. Que faríamos con todo ese diñeiro? Constanos, ou hai constancia, que unha entidade bancaria ofreceulle, a cambio de guardar ese diñeiro, ofreceulle un chalé e un coche de gama alta. E que fixo? El dixo que non. Que non. Que non, que quería investilos el. E a bofé que os investiu. Creo que non moi ben que digamos. Que fixo? El quería facer a súa propia granxa, decía el o seu propio rancho, non? Tivo empregados, aí o estamos vendo. Facíanse cos medios da época, non? Sí, claro, porque aparte de eso que él quería conseguir, investindo tamén, aí vémolo, se non lembro mal, creo que debería ser, paréceme que era Iríbar, do Atleti de Bilbao. Comprou 4 coches, un para cada irmán. Sí, comproulle un coche a cada irmán, e pouco máis, porque a súa muller, en paz descanse, non viu, parece ser que non viu absolutamente nada. Claro que me estaba preguntando. Ela seguiu traballando. El, aí o vemos nun partido de fútbol, seguindo o seu Real Madrid, o Real Madrid dos seus amores, percorreu medio mundo. Logo, empezou a codearse con todos os famosos da época que había neste país. Estivo en eventos tropecentos, non sei cantos, a prensa rosa. Falando de Rosa, estivo na boda de Ana Rosa Quintana. Que dis? Non me digas. Pois sí. E el decía que ao principio, ao menos, non pagaba absolutamente nada porque o que querían era telo, estar ao seu carón un novo millonario, como millonario que era. Rodeouse de cantidade de amigos, pero amigos entre aspas, porque eses amigos no momento que o diñeiro desapareceu, Desapareceron tamén. desapareceron eles tamén. Voaron. Total, que foi gastando. Saiu na prensa do corazón? Saiu na prensa do corazón, saiu en cantidade de medios daquela época, porque chegou a ser moi famoso. Un camioneiro que estaba no paro naquel momento e da noite para a mañá convírtese pois nun supermillonario, non? Que máis podemos contar deste home? Que no momento que lle toca a lotaría, ele estaba no paro, como digo, non traballaba, pero cando traballou tampouco cotizou. Entón, cando se acabou o diñeiro, de que vivía? Pois parece ser que dunha pensión non contributiva. Que dis? Acabou porque así? non cotizou absolutamente nada. Non se lle ocorreu? Nada. Iso, ao menos, aparte do moito que se publicou sobre a súa vida, a súa historia, tamén nos lo contou o seu sobrinho, que é de C, e que escoita o Pensando en Ti, a Radio Galega, de noite, dende Neuchâtel, dende Suiza. Juan Pérez, que tal? Boa tarde. Ai, parece que acabamos de ter un problemilla coa conexión con Juan, están recuperando esa comunicación, porque é certo que él participa asiduamente no Pensando en Ti, ademais para compartir esta historia, bueno, anecdótica dende logo, pero tamén porque é un pouco algo así como unha lección de vida, non, Marcial? Home, claro, porque eu creo que esa é a conclusión a que temos que chegar, e eu non sabía, eu non coñecía a Juan, o sobrinho de Ángel, deste millonario da lotaría, apareceu no Pensando en Ti, haberá, logo diránolo el, haberá 2, 3 meses máis ou menos.
antes non sabía que existía. Pero ele é sobriño da muller de Legazpi. É sobriño da muller de Legazpi, non? E entón el empezou a contarme a historia do seu tío político, unha historia que eu contara tantas veces, no Pensando en ti, sen coñecelo de primeira man, pero eu creo que coñecía como moitísima xente en toda España esta historia. E eu sempre puña de exemplo, cuidado se vos toca a lotería, non toleemos, porque pode pasar que acabemos como a este home, non? É que hai que facemos fincapé no feito de que pasou de ser unha persoa, un traballador que se fixo millonario da noite á mañá a perdelo todo, o diñeiro e a propia familia tamén, Marcial. Home, a familia perdeuna, lóxicamente, porque non estivo a altura das circunstancias, non? Se hai unha relación medianamente normal entre o home e a muller neste caso, e a muller sigue traballando porque non repercutiu en nada ese premio, e él pegándose a gran vida polo mundo adiante, non dan a felicidade, senón que poden estropeala. Temos comunicación co seu sobriño político, Juan Pérez, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes, ¿cómo estás? Moi ben, e ti que tal por aí por Suiza, home? Ben. Mira, estamos contando a historia do teu tío político, non? Como era aquela bicicleta que che prometeu? Parece ser que era moi boa, pero nunca chegou, non? Nunca me chegou. Cantos anos tiñas ti cando che prometeu aquela bicicleta? Eu facía comunión, mas ao final me comprou meu pai. El non che deu nunca nada? Non, nada. E o que é peor, a túa tía tampouco, non? No, a mí nunca me deron nada, no. Como era Ángel Legazpi antes de que lle tocara a lotaría? El que pasa, que perdeu o norte ao ver tanto carto ou xa antes era así un pouco complicado? Home, eu penso que perdí o norte cando tocarlle os cartos, claro. Bueno, pero moitas veces eses cartos o que nos dan é unha liberdade, non? Para poder amosarnos tal e como somos. Quero dicir, non sei se vos sorprendeu esta viraxe que deu el, esta desconsideración para coa túa tía e co resto da familia, ou se el xa apuntaba maneiras, porque sorprende que un pai de familia é xeneroso e como ten que ser, actúe deste modo, non? El portouse ben ca familia del, claro, cos hermanos del, pero ca familia da muller, pois claro que non se portou moi ben. Juan, fuches testemunho do sufrimento, supoño, da túa tía. Que dicía ela? Ela tuvo que aguantar moito porque ela seguiu traballando seguido, despois se separaron. Tardaron moito en separarse, Juan? O tempo, eso sí que non lle podo decir o tempo que tardaron, pero se separaron e despois se volviu a coller cando terminou os cartos. Volveu no a coller? Sí, porque ao final volviu para casa, claro, que despois non tiña nada e lle perdonou. Uf, que historia, Que xenerosidade, non? A da ese túa tía. dato non o tiña eu, que historia. Sí. El ao final que acabou morrendo na casa con miña tía, pero xa non tiña nada, Entón foi coidado nos últimos anos non só polos seus fillos, senón tamén por túa tía. Por miña tía tamén, sí. Tremendo, Que calidade humana, non? A desa muller. Porque él acabou mal de saúde, perdeu a vista pola diabetes, e era dependente, había que coidalo. E aí estivo túa tía para... Aí estuvo miña tía, sí, hasta o final. A túa tía, supoño que traballando ata o final. Ela traballou sempre nunha panadería que había aí en Ferrol, no Alto do Castaño, hasta a jubilación. Bueno, creo que despois da experiencia do teu tío político, creo que lle debíamos facer un chamamento a todos os telespectadores, non? Se lle toca a lotaría, que facer, Juan? Claro. Non tolear, non? A ver se me toca a min este ano. Ves para Galicia pronto, porque ti estás en Suiza, a túa historia tamén ten o seu aquel, non? Ti vives só en Suiza. Sí, o 19 von para o viernes próximo. O próximo viernes estás aquí en Galicia. Porque en C vive a túa muller, os teus fillos, a túa familia, e ti ves 2 veces no ano, non? Sí, señor, sí. Pois nada que ver con teu tío político, Ti sí que xestiona os cartos. Pois, cando sexa
o momento de cobrar a que lle chamades pensión casa, ao final da túa vida laboral, vas ter que levar un camión de aquí de Galicia para lá, para Suiza. Sí, chamarén ao hermano del, que ten camións. A ver que faz despois con tanto diñeiro. Sí, sí. Pois vémonos en Galicia en breve, ou eso agardamos, porque vas a estar por aquí pasando Nadal. Eu quero agradecerche, Juan, que compartiras con nós a historia do teu tío político, porque é unha historia moi coñecida, pero non ten a mesma importancia se non a conta alguén de primeira man como a estás contando ti agora mesmo. Grazas de verdade. Vale, veña, Unha gracias. aperta, Juan, grazas. Vaya historión, Marcial. Ata Con logo. todos los ingredientes para unha novela, desde Sobre logo. todo o xiro final, non? Cando ela, despois de non recibir nada, despois de ser abandoada, despois de traballar durante toda a súa vida, ten que recoller a ese exmarido e coidalo ata o final. Ese dato eu non o tiña e de verdade que me deixou impresionado, porque eu deixo no ar a pregunta, Nos faríámolo? Estaríamos dispostos a perdoar e chegar a este extremo? Uf, hai que darlle unha voltiña a iso, Eu non A mí